Tenemos que pensar que cualquier imagen que compartimos en redes sociales escapa fuera de nuestro control. Nosotros subimos esa imagen o esa foto a esa red social, cualquiera puede hacer una captura de pantalla y difundirla o compartirla con terceros. La inteligencia artificial permite hacer muchas cosas, pero entre ellas también permite la modificación de imágenes. Si esta persona tiene el perfil privado solo a lo que son sus conocidos o sus amigos, su gente cercana, la foto la habrá extraído algún contacto. Ascenden a máis dunha dúcia as denuncias presentadas en Silleda e Lalín pola distribución de fotos falsas de persoas espidas creadas con intelixencia artificial. Os afectados son mozos e mozas de entre 20 e 30 anos que descubriron as imaxes irreais deles sen roupa circulando polas redes sociais. A Garda Civil confirma que polo momento non hai un autor ou autores identificados. A investigación en mans da Unidade de Delitos Telemáticos de Pontevedra segue aberta nestes momentos. Boas tardes, mércores 10 de xuño, benvidos ao Galicia Noticias. A polémica pola restauración das gárgolas do Hostal dos Reis Católicos en Santiago continúa. O arquitecto que puxo os tubos nas esculturas defende que é a mellor solución para evacuar a auga da chuvia. Fernando Cobos tomou a palabra este martes e dixo que a súa proposta é a opción máis eficaz. Lonxe de acabarse, o debate continúa, porque outros expertos en patrimonio creen que hai alternativas máis respectuosas co edificio histórico. Tú puedes pensar que la mejor medicina para una enfermedad es una determinada, pero esa enfermedad, esa medicina tiene efectos secundarios y esos efectos secundarios pueden matar al paciente. En patrimonio pasa lo mismo, es decir, la mejor solución de intervención en el patrimonio es siempre necesariamente la menos mala. O que demostra unha falta de sensibilidade moi grande ao respecto do tratamento do noso patrimonio. Entendemos que debería de ser máis cauto, menos arrogante. A xente que non ten onde meterse, pois me imagino que busca calquer sitio coberto, non? Pois non creo yo que haya mucho espacio nese barco para vivir aí, pero bueno. Non falan precisamente dun dos cruceiros que atracan no porto da Coruña, senón do pequeno pesqueiro que está de adorno á entrada da cidade. Tentaron ocupalo, levaban bolsas con roupa e todo, pero impediuno a policía local. O que lle faltaba ao barco, segundo máis dun veciño. Esta madrugada volveron prenderlle lume a uns contedores do lixo en Lugo, estaban a carón dunha casa habitada, escacharon os cristais das ventás, pero o inquilino saiu ileso. Iso sí, o estrondo espertou os veciños da zona, que esta mañá aínda estaban asustados. O verán é a época forte de vermús e cócteles e menos de pratos tradicionais quentes de culler, como o caldo galego, ata de agora. Un cociñeiro madrileño radicado na Coruña preséntanos o Dry Caldini. Parece un cóctel, pero é un caldo. Vexa. La gente se sorprendía, porque no se esperaba nada que fuese a ser eso. Te tomas la aceituna y pegas un trago al caldo y es que cierras los ojos y que te estás tomando un caldo gallego. O ex-empregado de banca condenado por intentar matar unha clienta en Xermade cumprirá 15 anos de prisión. No xuizo, o home recoñeceu os feitos e aceptou 23 anos de cárcere que foron rebaixados pola Audiencia Provincial na sentenza por tentativa de asasinato, roubo con violencia e estafa. O tribunal considera aprobado que aproveitou a condición de empregado bancario para acceder aos datos privados da vítima e planificar unha agresión brutal á muller no seu domicilio de Xermade co obxectivo de quitarlle o teléfono móvil, dende o cal fixo transferencias de diñeiro. O banco debe repoñer as cantidades subtraídas da conta, uns 700 euros, recaendo no condenado a indemnización de case 1,5 millón de euros polas secuelas do ataque violento. A muller quedou postrada en cadeira de rodas e en situación de grande invalidez. Condenan a 19 anos de prisión a Carlos García Morales, o narcotraficante galego coñecido como Matador. A sentenza emitiu na Audiencia Provincial de Oviedo. Condenao por un alixo de 650 kilos de cocaína e un arsenal de armas de guerra comisado en Asturias no ano 2022. A investigación
comezou nos Estados Unidos e permitiu desartellar unha organización criminal dedicada ao tráfico de drogas e radicada en Colombia. Oitava xornada hoxe do xuízo polo crime de Joel Quispe. Facultativos do Instituto Nacional de Toxicoloxía confirmaron que a ferida por arma branca no corazón foi mortal. Tamén declarou a médica da prisión de Teixeiro, onde o autor confeso está en prisión provisional, malia observar un comportamento anormal cando ingresou, illado da realidade. O mozo non recibe tratamento nin foi diagnosticado de ningún trastorno. Asegurou que actualmente está perfectamente integrado e traballa no cárcere. Tres facultativos do Instituto Nacional de Toxicoloxía que analizaron mostras tras a autopsia á vítima confirmaron que a ferida que tiña no corazón foi mortal e que as outras 3 lesións puideron ser provocadas pola mesma arma branca. Ustedes concluyen en su informe que la herida del corazón con compromiso de todo el espesor de la pared anterior del ventrículo derecho explica la muerte por taponamiento cardíaco, ¿es así? Así es, exactamente. Por la forma de las 3 heridas incisas que ustedes analizaron, ¿podrían determinar si fueron provocadas por el mismo arma blanca? Podría ser el mismo arma, sí. Na liña argumental da defensa do autor confeso do crime de intentar demostrar que ten unha capacidade intelectual limitada, citou a declarar a doutora do cárcere de Teixeiro, onde está en prisión provisional. Dixo que tivo un comportamento anormal cando chegou, de non ser consciente da situación. Para mí es una cierta capacidad un poco más límite, algo infantil. Estaba, no sé, con actitud, se sonría con facilidad. Malia que non se lle realizou ningunha proba diagnóstica nin tivo consulta en psiquiatría, a doutora cree que o seu pasado puido xerarlle algún trastorno. Nació con un síndrome de abstinencia porque su madre consumía drogas. Posiblemente, pues, debido a eso, pues tiene algún trastorno y a eso se suma que ya en la adolescencia también empezó a consumir drogas. A preguntas da fiscal, recoñeceu que o acusado non recibe tratamento algún e que ela, como médico de familia, non está capacitada para realizarlle probas psicolóxicas. Tamén explicou que o mozo xa non está no módulo 9 de prevención de suicidios, está traballando e integrado. ¿Usted tiene facultades para realizar test psicométricos, para realizar una consulta psicológica? No, a día de hoy no está en el módulo 9, está en otro módulo y está trabajando. ¿Se adapta al régimen de vida interno? ¿Sigue con las normas y reglas de convivencia establecidas por el centro penitenciario? Sí, perfectamente. Sí, nunca tuvo problemas. As especialistas que realizaron a análise toxicolóxica do pelo do acusado concluíron que consumira drogas e alcohol, pero matizan que non se pode precisar o día exacto da enxesta. La muestra que reciben por cada centímetro de cabello, corríjame si me equivoco, ¿se correspondería con un mes de consumo? Aproximadamente, sí. Vale. ¿Ustedes con la muestra que reciben les es posible determinar si en un día en concreto pudo haber consumido esa persona? No. Mañá será a quenda para as declaracións dos 3 acusados. Susto en Redondela cun incendio na nave de Eurored, a histórica empresa de artes de pesca. Afortunadamente as lapas só afectaron a material amoreado no exterior e foron controladas rapidamente. Noite axitada nas instalacións do grupo Eurored, en Redondela. Unha empresa senlleira de deseño e produción de artes de pesca que produce liñas, áncoras e sistemas de elevación para instalacións flotantes. A rápida intervención dos bombeiros evitou que as lapas pasaran ao interior da nave. En torno ás 12 minutos da noite recibimos unha chamada á policía local e nos informan que se miran chamas na nave. Desplazámonos para acá, chamei os encargados de turno, acompañáronme, abrimos a nave, facilitamos a entrada dos bombeiros máis da policía e vemos que era no lateral exterior. Nada que lamentar máis que o que mirades aquí detrás, danos materiales e poucos. E no interior non hai ningún tipo de desperfecto, de feito estamos traballando con total normalidade. Malia que as lapas fixeron pensar o peor, a medianoite o incendio xa estaba controlado. Só arderon unhas bobinas de madeira dos cables almacenadas no exterior ata ser devoltas á fábrica para novos pedidos. Lo que se ha quemado son bobinas de madera, las bobinas donde se viene alojado el cable de arrastre, el cable de maniobras de los barcos. Las bobinas quedan en esta zona en stand-by hasta poder ser devueltas a fábrica o bien las deshacemos para meter en el contenedor y ahí pues es los daños que puede haber, lo que veis aquí detrás mía.
A policía abriu unha investigación e revisarán as cámaras de seguridade para esclarecer a orixe do incendio neste camiño de paso entre dúas naves. Malia todo, en Eurored seguen a traballar con normalidade. Dando esta fachada que vemos aquí, que ahora nun rato pasaremos xa a limpialo, se organizaremos un operativo para recoller todo isto e limpiar, seguimos traballando con toda a normalidade do noso día a día, máis neste momento que estamos cos preparativos de toda a campaña de calamar patagónico, con todos os barcos dos nosos clientes, amigos e armadores aquí de Vigo, e a seguir traballando, que dan un susto. En Lugo esta madrugada prendéronlles lume outra vez a varios colectores do lixo. O forte estrondo espertou os veciños que esta mañá aínda estaban co susto no corpo. O lume afectou unha casa e escachou os cristais das ventás, mais o seu inquilino, por sorte, saiu ileso. Algúns aínda estaban vendo a tele, outros xa foran para a cama cando escoitaron... Sí, unha explosión, plaf, pois a mí eu penso que é un petardo, non, en principio, non? Pero logo xa, bueno, eu avisei ao meu marido, saímos ao balcón, vimos aí no cuarto unha humareda. Ardían os contenedores do lixo. Botar chispas, os contenedores empezaron a botar chispas, claro, do fuego. Os contenedores todos xa queimados, claro, dixeron que fora, que algo que botaran dentro, ben gasolina ou ben o que fora, e que claro, que empezaron a arder, plá, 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 plá. Nos vídeos que gravaron os veciños vese como as lapas superaban a altura das casas, reventaron os cristais, pero por sorte o inquilino da vivenda saiu ileso. Sí, o sea, as llamas subían bastante porque deberon arder os tres, Tampouco nai desa bacenza certo que botaron. Eso mellor incluso nos contenedores que nun deles cai cartón e tal, incluso mellor unha simple colilla ou calquera cousa, xa pode incendiar eso. A ver, eu eso tampouco podo dicir. Dicen que alguén pasou e que tirou, pero... Os veciños levaron un bo susto, aínda que os bombeiros controlaron o lume rapidamente. Un bon susto, moitísimo, vamos, é que é un ruido estrepitoso e además os tres que había, un detrás do outro, destalaron pum, pum, pum. Viñeron todos os bomberos moi ben, o sea, todos moi cumplidores, moi majos, todo o equipo da municipal como os bomberos, fantásticos. É a terceira vez nas últimas semanas que lle prenden lume aos contenedores do lixo. No primeiro, este que ven, houbo que desaloxar o edificio lindeiro, que ademais sufriu danos na fachada. O tema das ocupacións ilegais de vivendas acada fitos delirantes na Coruña. Quixeron ocupar o barco que está en Alfonso Molina, ese que dá a benvida á cidade, como escoita. Vémolo de seguida aquí, no Galicia Noticias. A principios de semana, o Concello de Vigo presentou 15 novas pantallas informativas, ou MUPIs, en que investiu 700.000 euros. Xa foran colocadas hai tempo, mesmo unha delas xa está completamente estragada. A pantalla danada está nas inmediacións da estación ferroviaria de Guixar, un lugar de moito tránsito e inzado de cámaras. Os MUPIs presentáronse esta semana, pero xa levaban colocados desde hai tempo. Os veciños din que xa leva danada desde hai máis dun mes e moitos apuntan que non foi un acto vandálico, senón que o mobiliario urbano foi golpeado por un tráiler, dos que adoitan a circular atravesando o paso de peóns. Fue una persona con un coche. ¿Un coche? Sí. ¿Espetó o coche contra ahí? Pues debió espetarlo. Ahí hay muchos accidentes, me imagino que será por eso. ¿Piensa que pudo ser accidental? Sí, no, que la rompen por culpa de eso, porque el conductor va y se fijan en las pantallas y cuando se da cuenta, pum, vaya un cacharrazo. O accidente, sí. Outros atribúen os feitos a un acto vandálico ou a un intento de roubo. Viene de la movida, que viene un montón de gente bebida, pues aquí hacen de todo, papeleras, coches, rayan coches, hacen todo cuando vienen de noche. A ver, un tráiler no parece que sea porque es que hay un hueco, como si alguien hubiese hecho palanca. Tiene mucha más pinta que algún insensato intentó llevarse a la televisión, ni vandalismo ni camión. Os outros 14 postes informativos permanecen en pé. A Policía Nacional de Vigo confirmou a última hora da mañá que non hai denuncia por un hipotético acto vandálico nesta zona. Novo intento de ocupación na Coruña este ben vistoso porque quixeron entrar nun dos emblemas da cidade. Mariola, contanos.
Si todos os que entran na cidade da Coruña a través do seu principal acceso, a avenida de Alfonso Molina, atopan esta imaxe. O barco é toda unha homenaxe á tradición pesqueira e aos tradicionais vencellos da cidade co mar. Sufriu inclemencias meteorolóxicas, accidentes de tráfico e agora un intento de ocupación. A policía local tivo que desaloxar nas últimas horas 2 persoas do seu interior. Os axentes procederon ao precintado do barco. Foron os veciños os que alertaron os axentes. 2 persoas intentaban acceder ao emblemático barco de Alfonso Molina. De inmediato se estableceu un dispositivo de vigilancia a través das cámaras de tráfico. Pouco despois chegaban á zona varias patrullas da policía local. Ese barco meterse aí para vivir. Madre mía, vale calquer sitio que este cuberto para dormir, non? Os axentes comprobaron que levaban con eles roupa e enseres, o que reforza a sospeita de que intentaban ocupar o barco. Pues non creo yo que haya mucho espacio en ese barco para vivir aí, pero bueno. Aquí tamén hai un solar, este edificio de aquí. Aí dentro tamén se cora xente, están roubando todo que hai, que se poida, que teña algo de valor. Ferro, non sei o que levan, pero están sempre aí desvalijando todo, queda moi preto, mellor tamén a mesma xente. Este novo capítulo súmase á longa historia do barco que adorna a entrada á cidade. Sobre 34 años. Estábamos un poco sacando la cuenta, mi hija y yo, pero sí, 30 y tantos años. O barco actual é o terceiro que se coloca nesta zona, leva por nome Atalaya e sustitúe ao Pepe Galán e ao Corpiño de Muxía, que chegaron a sufrir o impacto de varios vehículos. Houve momentos que entraron aí coches moi fuertemente, pero restauraron outra vez. Queda a baixada de Alfonso Molina, supoño que se presta que además cando collen o desvío para a zona da Grela, que tes que coller aí o rosco a xente baixa. Sí, aí sempre hai algún percance. Os veciños denuncian agora o estado de deterioración no que se encontra despois de 10 anos neste emprazamento. Se leva así unha temporadiña, non pintan ni nada. Pois si preocuparse un pouco, polo menos para que debo a imagen, non? Agora que ven o verano e veñen os turistas. Alguna pintura faría de falta. E agardan que tras das obras de ampliación de Alfonso Molina poida recuperar o esplendor doutro tempo. Permanece encallado nun estaleiro de Vigo o barco que escorou onte na manobra de subida á bancada do dique. O buque rastreiro de bandeira francesa permanece varado no estaleiro Armada en Teis á espera de poder movelo ou sacalo de alí. Dende Capitanía Marítima están facendo seguimento e desbotan que haxa verteduras. Unha muller foi atropelada en Fene cando intentaba cruzar os 4 carrís da Avenida das Pías, toda unha imprudencia que lle puido costar a vida e que na zona contan que fai moita xente a diario. Iria. Sí, estamos comprobando que se trata dunha práctica moi habitual. Os veciños cruzan os 4 carrís da avenida no medio dun tráfico intenso, argumentando que o paso de peóns máis cercano está a moita distancia. Onte houbo sorte e a muller atropelada non ten feridas graves, pero temen que algún día se produza unha traxedia, así que piden que se habiliten novos pasos neste treito da Avenida das Pías. A forza do impacto sobresaltou os veciños pouco antes da 1 do mediodía. Unha muller acababa de ser atropelada na Avenida das Pías. Pois basicamente que a rapaza salía do outro lado, cruzou aí, o coche que viña de abaixo pois non a viu, ela tampouco viu o coche e atropelouna. A vítima levou un golpe forte na cabeza e tivo que ser trasladada ao hospital en ambulancia. Trátase dunha veciña de 40 anos que tentou cruzar os 4 carrís nunha zona prohibida para os peóns. Unha imprudencia que se repite constantemente. Por lo menos una vez al día lo hago. Vienen coches deste lado, tenemos aí unha mediana, miras, cruzas. Non é o adecuado, pero hai que, ás veces se fai, porque ao mellor eu agora vou para o traballo e levo prisa. Teño que cruzar a lo loco. Procuramos mirar, pero ao final acabamos cruzando todos. Non é a primeira vez que se produce un atropelo similar na zona. Os veciños quéixanse da falta de pasos habilitados neste treito de tráfico intenso. Lo que hay allí, desde el semáforo ese que hay ahí al lado de la iglesia, ahí hay uno y aquí hay otro para acá, y ya no hay ninguno hasta pasar ya las Pías. Tienes el semáforo de allí que funciona bastante mal porque tienes que cruzar ese semáforo, luego esperar a que se ponga rojo el otro semáforo. Sería bon poñer un paso de cebra, sí. Iso é o que teñe que facer, unha pasarela ou algo. Para os maiores, sí.
uns pasos que, segundo consideran, mellorarían a seguridade viaria na zona e evitarían que esta temeraria imaxe se producira a diario. Continúa a polémica pola solución elixida para a recollida de augas da fachada dos Tais dos Reis Católicos. As últimas explicacións do arquitecto responsable parece que non convenceron demasiado. Uns canos metálicos de entre 80 e 90 centímetros nas gárgolas da fachada do Hostal dos Reis Católicos en Santiago permite a evacuación das augas pluviais dende hai meses. O arquitecto responsable da restauración do inmoble defende a intervención. Asegura que esta mesma solución xa se utilizou hai 500 anos. La mejor solución de intervención en el patrimonio es siempre necesariamente la menos mala. Es decir, la que menos daño hace. Por tanto, cuando la gente dice, no, vamos a ocultar a las bajantes, ya, vamos a rasgar el edificio renacentista por 16 sitios para meter una bajante dentro del muro. ¿De verdad? ¿En serio? ¿Alguien lo ha pensado? As explicacións do experto en rehabilitación non convenceron aos colectivos veciñais e de defensa do patrimonio que viñan criticando a actuación. Elevaron as súas queixas ao ICOMOS, órgano asesor da UNESCO para a protección dos bens culturais. Non é unha intervención mínima, por moito que el diga que é a mínima que se pode facer, e ademais non é reversible, porque os tubos están tomados con morteiro que supoño que debería de ser de cal, e xa sabemos que o morteiro de cal non é calquera cousa, incumple varios artigos da Lei do Patrimonio Cultural de Galicia. Entendemos por eso que débese de revisar esta actuación e que débese de buscar outras solucións que non sexa a de poñerlle os tubos. Ante a contestación social, Turespaña, a empresa propietaria de paradores e promotora da obra, estuda alternativas. Os técnicos de patrimonio da Xunta agardan a coñecer as opcións con menor impacto estético que propoñen agora. O arquitecto é claro. De todas bastante malas. El problema es qué precio estás dispuesto a pagar por cambiar la solución. En los experimentos hay que hacerlos con gaseosa, no con la fachada renacentista del edificio. Dende a Asociación de Veciños Fonseca propoñen que observen o que se fixo noutros edificios de Compostela para recoller as augas. Eu invito ao señor Cobos e o resto dos arquitectos a que estudien en detalle todo o que se ten feito no mosteiro de San Martiño Pinario, onde se teñen adoptado solucións distintas en cada unha das súas fachadas. Aumentan as denuncias de mulleres afectadas polas fotos xeradas por intelixencia artificial. Son xa unhas 15, a metade das supostas vítimas. O caso de Silleda é un golpe de realidade sobre as ameazas da intelixencia artificial, que xa está aquí. É a peor cara da chamada IA, a intelixencia artificial. E a través da miña parexa, que yo mandou unha compañera de traballo, vin o vídeo no que salgo eu desnuda. Quedei en shock. Un shock para as vítimas demasiado sinxelo de manexar. A facilidade é que podemos prácticamente dialogar coa inteligencia artificial. Podemos decir o que queremos coas nosas palabras e vai non entender. E, polo tanto, é moi fácil de manexar. Madre de unha adolescente de 15 años. Tan intelixente que mete medo o pouco control que nos deixa sobre as nosas vidas. As deepfakes son un grande risco porque ten un impacto directo nas persoas, na intimidade e na privacidade das persoas. Despois, os riscos da inteligencia artificial son moitos, por exemplo, noticias falsas que poden usarse para manipular a colectivos. Tenemos que pensar que cualquier imagen que compartimos en redes sociales escapa fuera de nuestro control. Nosotros subimos esa imagen o esa foto a esa red social, cualquiera puede hacer una captura de pantalla y difundirla. Pasou no caso de Silleda con fotos cotías dunhas 30 mulleres elixidas ao azar. Na miña foto, por exemplo, que estas, as miñas normales das redes sociais, nesta teño unha camiseta e nesta estou desnuda. Antes había que ter uns coñecementos técnicos para editar unha imaxe, aplicacións que non eran de fácil uso, pero ahora mesmo a inteligencia artificial permite que calquera poda modificar unha imaxe e manipulala co contido que queira. O suposto responsable, un veciño tamén de Silleda onde se publicou o vídeo con todas as fotos, asegura que lle roubaron o móvil. Fronte a todos estes riscos, revisar las opciones, limitarlo a nuestro círculo cercano y que el teléfono móvil, pues, ponerle un código de bloqueo. O equipo especializado en delitos tecnolóxicos da Garda Civil de Pontevedra segue apegada dos móviles e tamén das fotos. O testemunho das vítimas e tamén das plataformas digitais na cesión de datos resultará clave. O domingo chegou a primeira denuncia. En 4 días suman unhas 16, pero os que viron o vídeo contan alo menos unhas 30 afectadas.
Sempre é bo momento para tomar un caldo galego, pero ben certo é que no verán semella que non presta tanto. Porén, que lles parecería se tomamos un martini de caldo? Grelos, patacas, chourizo, unto, costela. Ingredientes, sí, de todo caldo galego que se preste. Yo soy de Chinchón, ¿vale? De Madrid. Lo que pasa es que llegué aquí, me enamoré de la ciudad y la verdad que dije, aquí voy a quedarme bastante tiempo. He apostado por esta etapa porque, jolín, qué más típico que un caldo gallego. ¿Por qué no hacemos nuestra versión del caldo gallego, pero sin perder su sabor y su identidad? Dito e feito, iso sí, unha vez que temos o caldo, comeza a creatividade. Con mucha gelatina y sus grasas y sus impurezas, que está casi congelado. Entonces lo pasamos por una estameña y un colador de tela para que cuando filtre, ¿vale?, se quede ahí. Es un caldo completamente transparente, como si fuese agua, y el resultado la verdad que es extraordinario porque no pierde nada de sabor y queda todo lo que es esencial de un caldo. Esto es el resultado de triturar la patata con la carne, los grelos, las habas. La echamos aquí, ¿vale?, que son unos moldes de aceituna, meterlo en el congelador para mantener la forma. Olivas de caldo para un cóctel moi especial, quente e non se pode negar, original, comezando polo nome, Dry Caldini. Tiene muchísima coña porque es trampantojo. El caldo que parece el martini, las aceitunas que no son aceitunas y el nombre que al final es como un dry martini, pero es un caldo, Dry Caldini, muy divertido. Diversión e sabor nunha tapa de comida líquida que busca facerse co título de mellor tapa de Galicia no concurso do próximo 30 de xuño. Saltaría de alegría, non sei. Pois á espera dos brincos, brindemos mentres con Dry Caldini. Estamos ás portas do verán e temos probas, non só no meteorolóxico. Hoxe abre as súas portas o Parque Acuático de Cerceda. Andrea. Sí, efectivamente, o verán xa está aí á volta da esquina e mostra diso a reapertura dun dos parques acuáticos máis emblemáticos de Galicia, este de Cerceda, que hoxe comeza esa temporada de verán con varias excursións escolares e son moitas aínda as que quedan por diante para celebrar a fin do curso. O parque acuático, como a todos os anos, abre con moita variedade de atraccións. Temos unha chea de tobogáns e tamén de piscinas para todas as cidades, como por exemplo a piscina de ondas, que é unha das favoritas dos cativos, e por suposto tamén zonas verdes para poder gozar do bo tempo, como o día solleiro que temos hoxe aquí en Cerceda. Imos poder vir dende hoxe, primeiro día, ata o vindeiro 7 de setembro, ininterrompidamente todos os días, porque vai estar aberta dende o luns ata o domingo en horario de 12 da mañá a 8 da tarde. Temos zonas tanto como para nenos, tamén, bueno, hai piscinas normales, hai un montón de tobogáns para adultos, nenos, bueno, un pouco para todas as idades. Unha excursión de fin de curso, aproveitamos a ocasión de que abriu o Parque de Cerceda, eles encantados e nós tamén, claro. Bueno, o millor de Galiza, desde logo, pero é como moi curriño, os tobogáns gustanlles moitos os nenos, a piscina de olas. No barco de Valdeorras, con máximas de 27 e 28 graus previstas para hoxe e subindo nos próximos días, quedan temporalmente sen unha zona de baño bastante popular na zona. Vexan. Así baixaba esta mañá a auga do Cigüeño. Foi o mal olor e a suciedade o que alertou a un veciño que adoita bañarse a cotío na zona. Daba olor, eu ia a bañarme a mañá e así o todo que salía. Como sale dun desagüe, salen os residuos todos. Unhas veces o mellor ole máis que outros ríos e parece que se ve bastante sucio, pero non sei, tamén suele vir algo sucio por culpa das pizarras e todo eso. Tras comprobar que había unha fuga de augas residuais, o Concello decidiu colocar estes cartéis advertindo a poboación que quedaba prohibido o baño augas abaixo da desembocadura do Cigüeño no Sil. O motivo é a avería que afecta a un colector da rede de saneamento que transcorre baixo o regato. Sí, o único que sabemos é que nos comentaron é que houve unha rotura dun colector ou algo así, que hai problemas de salubridade, que por eso está prohibido o baño na zona esta do malecón. Mellor, claro, advertir aos veciños de que non se bañen,
por si acaso. Poden coller algún tipo de infección na piel. Quitaron o baño aquí no río Sil, pois quedei flipando, non sei. O sea, porque din que está mal o río e todo, eu vou seguir vir. Trátase da principal zona de baño coa que conta o barco de Valdeorras mentras non se abran as piscinas para combater a calor que irá a máis nos próximos días. Tomo sol e despois como hai ducha, pois duchaste. En vez de meterte no río, se non nos podemos meter, pois non nos metemos. Na parte de arriba, sí. Na parte de arriba, sabes que pasa? Que aí é onde están os chavales todos. Entonces, pois bueno. Sí, aí para arriba está o trampolín, sempre foi a zona de baño e aí poden disfrutar. Máis ben os máis grandiños, os pequeniños, a zona é esta, pero bueno, tense que arreglar esta temporada. Esperemos que lo arreglen rápido porque venimos mucho aquí a bañarnos con los niños, les gusta mucho bajar a bañarse y eso, entonces a ver si lo arreglan. O Concello xa alertou a Confederación Hidrográfica e o Consorcio de Augas de Valdeorras que está a traballar para localizar e arranxar a avaría. Un empresario sevillano comproulles a varios criadores galegos unhas 40 cabezas de gando de rubia galega. Con estas transaccións, a principal raza autóctona de vacún atopou en Andalucía un novo mercado. A raza rubia galega suscita cada vez un maior interese fora de Galicia. Boa proba é a compra por parte dun empresario sevillano dunhas 40 cabezas de gando a varios criadores. Entre eles figura José Antonio Ferreiro, que lle vendeu un lote de vacas da súa explotación de Sabarei, no Corgo. El buscaba animales adultos, buscaba animales, sobre todo animales xestantes, e buscaba, bueno, pues, animales de alta xenética, intentaba buscar animales que reunían as condicións de unhas calidades, dunhas xenéticas moi boas. É unha persona que, aparte de gandeiro, está pensando en abrir un restaurante, quere dedicarse sobre todo a carnes grumet, entre elas a de rubia galega. Entón, con esa idea veu aquí, acercouse a varios gandeiros para mercarlles os seus animales, gandeiros que no seu momento ofreceron aquí na asociación os animales para vender, visitou varias explotacións e aquelas que máis lle gustaron, pois adquiriu cerca de 40 animales para levar para Sevilla. Para os produtores de rubia galega, as operacións das últimas semanas supoñen un importante paso para a implantación desta raza autóctona fora de Galicia. Ademais, os prezos dos animais vivos seguen por riba dos 3.000 euros, coa previsión de que se sigan destinando novos lotes de gando ao mercado exterior. Para nós é algo fundamental, valorámoslo moito porque é unha apertura, unha porta máis ao exterior. Non? É unha raza onde, bueno, non hai moitos anos, era unha raza moi autóctona daqui, estamos dando o sorpaso onde, bueno, pues, están erradicando outro tipo de razas, con todos os respetos a elas, pues, están incorporando animales, como é o caso deste home, que incorpora da rubia galega polo seu manexo, pola súa calidade da carne, polas súas cualidades con instinto maternal. Bueno, son moitas críticas que este animal, pues, a xente está incorporando ao sector e ás súas granxas. Que se interese por unha raza como a rubia galega, pois quere decir que algo se está facendo ben coa raza para que chegue, pois eso, a outra esquina da península e a fora da península tamén. A Asociación de Criadores de Rubia Galega conta actualmente cuns 1.300 socios. Entre todos, posúen xa preto de 40.000 cabezas de gando, cun valor total superior aos 120 millóns de euros. Vacacións en coche eléctrico. Só 7 de cada 100 turistas alugan un coche eléctrico nas súas vacacións, segundo un estudo recente elaborado por Europcar. Con todo, conductores habituais destes vehículos aseguran que a rede de recarga existente, tanto en España como en Europa, permite chegar a calquera destino de vacacións sen dificultade, o que sí, planificar as paradas evitará sorpresas. Pepe Lombardía planifica unha viaxe de máis de 2.200 km no seu coche eléctrico. É unha ruta que fai con frecuencia. En 2 días chegará a Inglaterra. Pues sales de casa con el coche cargado al 100%, eso te da más o menos unos 350 kilómetros de autonomía y luego ya el propio coche te va indicando dónde tienes que parar y cuánto tienes que parar. Tiempo medio es, pues cada 300 kilómetros tienes que hacer una parada de 15-20 minutos. Entonces él me dice, oye, vas a tener que parar en Bembibre 32 minutos, porque a Bembibre llegarías con un 22%. Luego paras en Burgos, en Cestoa, en Castells. O sea, él me va poniendo todas. Simplemente lo único que tengo que hacer es seguir sus indicaciones. Parar en Bembibre a tomarte un café no es una cosa que vayamos a considerar como excesiva, ¿no?
A disponibilidade de puntos de carga di que non é un problema, pero bota en falla unha plataforma única de pago e unha maior competencia de prezos. Si vas a parar en una Repsol necesitas la aplicación de Repsol, si vas a parar en Endesa, la de Endesa. Al final es un caos y llevas en el móvil 3 o 4 aplicaciones y no puedes utilizar todas. Realmente lo que nos hace falta en España es conseguir que haya una plataforma y un medio de pago que aúne todas y quizás una mayor competencia en los precios. No puede ser que en España un kilovatio te cueste 60 céntimos y te vayas a Francia y cueste 19. Durante a noite no hotel, o noso conductor terá tempo para cargar a batería do coche ao 100%. De feito, cada vez son máis os establecementos que ofertan este servizo aos seus clientes. Nosotros lo tenemos desde hace 2 años y hemos ido ampliando plazas porque evidentemente la demanda es alta y por lo tanto el cliente al final pues tienes que darle ese servicio porque lo requiere así. Por lo tanto, bueno, pues no dejamos de activar plazas del parking para vehículos de coches eléctricos. E sí, bastantes clientes. De feito, esta mesma última semana fixen eu algunha reserva que pedían se tiñamos cargadores eléctricos. É algo que está moi implantado, moito máis incluso fora do noso país. Portugal é o claro exemplo, o sea, realmente a rede de coches eléctricos en Portugal está moito máis desenvolvida que en España neste momento, pero nós temos moito cliente portugués, efectivamente o cliente portugués necesita realmente cargar o coche. Marchamos, que xa está aquí o telexornal, volvemos mañá ás 2:05. Grazas pola compaña e moi boas tardes.